Seguimos apostando pola intermodalidade nas cidades galegas. Ose estamos máis cerca da intermodal de Vigo. O Consello vende aprobar o crédito necesario para poder licitar a obra da estación de autobuses dentro da estación intermodal de Vigo por un importe de 16 millóns de euros. A licitación incluirá a nova estación de autobuses e parte dos accesos e dos túneles que chegarán ata mesma cun prazo de execución final por parte da Xunta de Galicia de 18 meses.